Lousame pide que se dedique o Día das Letras Galegas a Cernadas de Castro. A alcaldesa destaca a súa figura como clave no século XVIII. Hai tempo que se viña pedindo sen atender a súa petición, pero o Concello de Lousame reclama novamente que se dedique o Día das Letras Galegas a Cernadas de Castro. A corporación aprobou unha declaración institucional para que o sacerdote e escritor sexa recoñecido no 2026. É de fai moitísimos tempos. Ti sabes que empecé sendo concelleira aquí, era concelleira de Cultura, xa fun a Real Academia Galega, xa fixen esta proposta, pois non sei por que razón, creo que debera ser recoñecido, porque a época en que esa persona estivo en Lousame, nun sitio super agreste, rural, que non é como é agora o acceso a Forime, fixo moitísimo polo galego, fixo moitísimo polos veciños, escribeu libros. Creo que non hai que situalo ca visión que temos deste tempo, senón hai que mirar todo o que fixo con todas as condicións adversas. Recordou algunhas das súas accións, como a alfabetización na lingua galega ou no ensino de novas técnicas de agricultura aos veciños de Lousame. Ten unha bibliografía que se pode consultar e coñécena. Eu creo que non hai que ter en conta que fose sacerdote, nin que fose outra cousa, que hai que ter en conta a súa labor dentro do que estamos das letras galegas. Vamos a seguir reclamando, pediremos entrevista, en iso estamos todos de acordo da corporación, pedirei unha entrevista ca Real Academia Galega para poder irllos poñer de novo, e eu non quere dicir que vayamos a conseguir, porque non depende solo de nós. Pero recalca que o seguirán intentando, xa que afirma que é unha débeda que a Real Academia Galega ten con Diego Antonio Cernadas de Castro. Pon Forime nun sitio que el consideraba que merecía. E eu creo que eso hai que recoñecelo non neste tempo, sino trasladándonos a outro tempo. Facemos exposicións na Casa da Cultura, xa tivemos a súa bibliografía, volveremos a facer, fomos polos locais sociais levando información sobre esta persoa, logo hai estudiosos que viñeron a Forime o Día das Letras a expoñer o valor da súa obra e a falar sobre a figura. Ademais, o Concello realiza unha homenaxe anual a Cernadas de Castro, a que sempre asiste un alto número de veciños. Entonces, vamos a seguir por aí e máis. Moi é importante para trasladar logo a quen ten que decidir se conceden o Día das Letras ou non o conceden. Todo o que podamos facer nunca é suficiente.